Buenos días. Agora imos falar da saída que fixeron os nenos e nenas de primeiro e segundo ao Museo de Historia Natural. Que ben o Pasamos. No museo hai dúas zonas, unha acuática con un montón de esqueletos de peixes e outros animais mariños. E outra de animais terrestres. Na parte acuática vimos os osos dunha balea como un xigante. Era enorme. Tamén había unha laura xigante e varios tiburóns. Ademais, vimos varias maquetas de diferentes peixes e de tartarugas. Na parte terrestre vimos o esqueleto e a pel dunha serpe enorme chamada boa. E descubrimos que eses cánceres eran lagartos. É que existen persoas que vendo os excrementos e as pegadas saben que animal anda cerca. Había tamén moitos insectos diferentes Que estaban clasificados pola estación do ano na que os vemos. Ademais descubrimos que as cornomentas do cervo é un pouco como os anéis dos troncos das árbores. Pódese saber a súa idade segundo o seu tamaño. Había moitos osos e peles de outros moitos animais. Teredes que ir para descubrilo todo. Vide a visitaros!